comezar presentándose, aínda que non sei se nos coñecemos ou alguén non nos coñece ou non nos coñecemos. Por exemplo, ti como te chamas? É broma. A ver... Ti eres Iria Pedreira. No, isto está estudiado, isto ocurreimo, Moi ben. Ela é Iria Pedreira e é a autora deste libro do que vimos falar hoxe. A verdade é que cheguei aquí e dinme conta de que sí, ocurreime moitas cousas, excepto o máis importante, que é a presentación de Iria. Entón eu dixenlle amablemente: Iria, preséntate ti, porque nadie mellor que a ti se vai presentar ao público. Dixeme, no, que me dá moita vergonza. Entón vou vos dicir que Iria, basicamente, non vai ser así todo o tempo, o resto está preparado, bueno. O tema é, a ver, Iria é de Ordes, perto de Arzúa, donde son eu, presentación cruzada. Do 1991, eu son do 92, cruzada, ves? Me gusta a narrativa cruzada. Dios, isto está quedando grabado, bueno, o caso. E non borro nada, O caso, bueno, ti eres filóloga clásica, e alén de ser filóloga, porque eu sempre digo, teño unha amiga que é filóloga clásica, porque eres a única persona que coñezo que é filóloga clásica. Pero ahora fora bromas, que eu estou moito de broma, pero estou moi en serio. Para min é como, sabes, como algo aí especial, sabes? Un camiño, escoller ese camiño é unha escolla. O sea, hai que ter amor por eso. E non o digo, eu, aquí hai máis fondo, Pero ti máis alá diso, eres, o sea, alén de ser filóloga, eres, como é, doutora, o sea, doutora en textos da antigüedade clásica e a súa supervivencia pola Universidade de Santiago, o sea, quero dicir, tes un doutorado, que non é cousa menor. Tío, que eu digo isto, o sea, parece que estou de coña, pero estou moi en serio. Bueno, investigadora tamén, bueno, sigo lendo isto, casi que, vamos, porque claro, ti tamén interviches noutros libros, como de Ferreñas e Rock and Roll, con Laura Romero, etc. Pero vamos, que, basicamente, hoxe vamos falar de este libro que leva por título Melpómene entre nós. É un bo xeito de decir que vamos a topar aquí é este subtítulo, que é a reelaboración dos clásicos grecolatinos na dramaturxia galega contemporánea. Dito así, sona casi a susto. Non, susto. Pero, en primeiro lugar, dixen eu, bueno, aquí hai que contextualizar dúas cousas. Hai que contextualizar o libro, pero primeiro vamos contextualizar esta presentación porque eu creo que necesita contexto, porque vos diredes, o sea, calqueira persoa dos nosos telespectadores que nos estexa vendo neste momento, diredes, que clase de broma é esta? A que espantallo puxeron aí que non ten nin idea de presentar un libro e puxeron aquí a presentar un libro? Bueno, pois eu quero que explique aquí, Iria, vas explicar en que momento se che pasou pola cabeza chamarme a min MJ Pérez, cantautora. É verdad que eu son comunicadora, aínda que últimamente estou un pouco oxidada, porque exercer na sombra oxidaste, sabes? Pero son comunicadora, non son nin filóloga, por moito que este rodeada de filólogos por todas partes, nin nada. E a miña gran experiencia en presentacións de libros foi sempre, ao final de todo, coller a guitarra e cantar dúas cancións, e quedaba maravillosamente. Cando me propuxeches isto, dixen eu, esta muller, non sei, levou un golpe na cabeza. Entón, explica ti por que estamos aquí e por que estou aquí. Non levei golpe ningún na cabeza, que eu era perfectamente consciente do que facía cando lle pedín a esta muller que, por favor, accedese a facerme unha presentación e a dirixir a conversa que imos ter agora alrededor do libro, porque MJ que se presenta neses termos e que é tan humilde, non debería selo porque MJ ten un disco enteiro que está inspirado directamente na mitoloxía grega e que está inspirado por unha figura que a ela lle causou sempre moitísima fascinación, que é a de Casandra. De feito, non é a primeira vez que temos quedado
para tomar un café, unha caña, e acabamos falando precisamente diso, porque ela preguntábame as reescritas, as reinterpretacións que hai alrededor do mito de Casandra, tal, e bueno, acabamos tendo basicamente unha conversación de frikis ese día. Entón, claro, eu sabía que en algún momento, cando se editou este libro, quería facer algunha presentación que non fose a típica presentación de vir aquí a contar a miña vida, que ao final, como digo eu moitas veces, non me interesa nin a min ás veces. Entón, eu pensaba, por que non contar con outra perspectiva, que non é nin a perspectiva académica, nin a perspectiva, como digo eu, ao mellor dunha forma que non se debe decir, a perspectiva do gueto, non? De encerrarnos aí moito no que é o coñecemento dos mitos, dos clásicos, e compartilos só entre nós, e sacalo de aí e ver que se pode sacar de aí. E precisamente para min a experiencia de MJ como cantautora, para min era moi reveladora nese sentido, e camiña moito polo que a min máis me interesa da tradición clásica, que é como se reformula, como se está transformando constantemente tamén na cultura popular. E para min tiña todo o sentido que a MJ nesta presentación en concreto pois tivese a ben colaborar comigo e achegar tamén a súa forma de ver este asunto, vamos. Aínda que ela colleuno con moito medo ao principio, pero eu estaba segura de que estaba acertando, A ver, aquí claro, cando me chama Iria e eu ao principio, pois, ainda me faltaba un poquinho máis de contexto, claro, eu dicía, bueno, se ti tes confianza, pois adiante, que pasa? De todo desconectada do mundo clásico non estou, porque eu non son filóloga, eu son comunicadora audiovisual, eu sempre un pouco polas artes e tal, pero así un pouco... Pero claro, ao final é eso, que estou rodeada en todo momento de xente filóloga, non? Entón, eu era o que lle decía, mira, de todo desconectada non estou, porque eu sí que estudei cultura clásica, non? Entón eu tiña como un pouco de cultura xeral, non? A raíz desto. Entón, os mitos é algo que sempre vai contigo, non? E basta que che guste un pouquiño e eu precisamente entendo como unha persona como a ti acaba escollendo este camiño, porque realmente o mito, a priori ti ves isto e asustaste. Cando ti dis os clásicos gregos, a xente é como que, Dios, la cumbiera intelectual, que me viene aquí a dar un discurso. Pero en canto empezas a analizalo, non está tan lonxe do Sálvame, realmente. Ou dunha telenovela turca. Porque realmente, é dicir, eu, por exemplo, podes analizar e empezas a ver todos estes nomes que son nomes que ti, porque xa os tes moi tal, pero que si... Bueno, todos estes nomes que realmente hai que interiorizar. Agamenón, que Temnestre, que todo así. Entón diste, bueno, estes nomes, claro, todo así neste plan. Entón diste, bueno, tal. Pero ti realmente, para enterarte ben desto, por eso, porque eu, incluso para facer unha canción na que estou inspirada en Casandra, pero en ningún momento menciono a Casandra, nin estou contando o mito, porque quero falar ou porque me quero documentar? Porque ao final hai cousas que necesito entender para facer ese paralelismo. Entón, claro, eu doume conta de que ti, para entender ben todo este mundo dos mitos, e así, terías que coller unha pizarra moi grande, infinita, e empezar a unir uns cabos cos outros. Que si este matou a aquel, que si este se liou con aquel, tal. Non estamos tan lonxe do Sálvame, realmente. Era o Sálvame da época, realmente. Sí. Entón, cando empezas a ver, diste, pero que telenovela hai aquí montada? Claro, hai que afondar nesto. Entón, bueno, o contexto de por que estamos aquí é que Iria veu algo de que podía ter sentido. Entón, claro, eu quero un pouco que a xente faga a mesma viaxe un pouco que fixen eu, cando este libro caeu nas miñas mans. E o primeiro que quero é contextualizar o libro, porque visto así, sobre todo visto así, verdad? Sobre todo visto así, que vos diredes, neniña, non les moito, leo lo que puedo. A ver, o meu libro de cabeceira ahora mismo, que é de Amalia Rodríguez, porque é algo que tamén me apasiona, é un pouco dúas veces este libro. Non é un competir, a ver, pero non, é dicir, estaría mentindo, queridos telespectadores, se eu dixese que son aquí la máis cumbiera intelectual, vale, teño outras cousas, pero tampouco son ajena a todo. O tema é que para empezar, Melpómene, por qué?
Pois Melpómene, porque é unha das 9 musas, segundo a tradición do mito grego, e claro, cada unha das musas era, digamos, protectora, valedora, pois, dunha arte en concreto. Neste caso, Melpómene era a musa da traxedia. Aínda que neste libro se fala de obras que versionan traxedias, pero tamén se vai a un teatro histórico, a un teatro filosófico, a un teatro cómico. A inmensa maioría das obras que se analizan aquí, das obras galegas que reinventan todo ese legado grecolatino, son obras basadas en traxedias. Entón, para min, tiña todo o sentido que fose Melpómene a que titulase, a que figurase aí na cabeceira da publicación, porque a pesar de todo, aínda que nos foramos do terreno do mito e tal, incluso no teatro histórico, incluso no filosófico, pervive ese sentido tráxico do drama e como se desenvolve ese conflito entre os personaxes. Entón, para min era moi significativa a figura de Melpómene e que lle convertela nunha especie de metáfora. E claro, Melpómene entre nós, porque a influencia desa musa que aínda pervive tantos miles de anos nun recuncho da terra aparentemente moi afastado da antiga Grecia e máis da antiga Roma, que tamén hai unha pequena selección de obras que tamén beben do teatro latino, e aparentemente tradicións tan afastadas pois entran en contacto dende a segunda metade do século XX ata os nosos días. E por iso para min era unha imaxe moi fermosa do que hai dentro deste libro, que tampouco é tan absolutísimamente denso como pode parecer, como dicía MJ, por volume, peso tamén pesa un pouquiño, sí. Sí, non está mal para... Claro, porque sí que, o sea, creo que é super interesante, precisamente, pues o libro empeza contextualizando isto, pero sí que me parece moi interesante, moi atinado este título, como nos gusta o drama, Iria, como nos gusta o drama. E precisamente isto que pon aquí, a reelaboración dos clásicos grecolatinos na dramaturxia galega contemporánea, isto a nivel formal está moi ben escrito, debo darche os parabéns. A nivel cumbiera intelectual, para cumbiera está moi ben escrito. Entón eu dixen, vou non traducir así pa min, vale, vou facer unha traducción simultánea, sabes? Que é, basicamente, como nos inspiramos no pasado, no presente e no futuro, e nos seguiremos inspirando nestes clásicos. Neste caso, a análise está na dramaturxia galega, o sea, no teatro, podemos afirmar. Esta é a traducción. A ver, queridos telespectadores, vamos a ver. Aquí hai moitas capas, entón, que nadie se sinta ofendido, Eu estou traducindo para o meu nivel, xa somos cada un. No, pero está moi ben. Entón, o dito así, claro, a priori lelo e dis, ui, pero despois dis ti, anda, e vaya, porque non só é no, neste caso, pois analizamos o drama, pero si ben, pois ti ora contaches cunha persoa que hai atrás con un disco que se chama Cassandra, que tal, os mitos están ora moi de moda, síguese tirando deles, e hai moita xente creando no presente, tirando de todo isto que ven aquí, non? Entón, o tema é o seguinte, precisamente, o interesante é que falamos da dramaturxia galega. Falamos un pouco, claro, aquí resulta que hai moitas obras nas que, claro, isto realmente, a ver, isto é interesante, porque hai que saber como lelo, porque aquí, cando leo ensaio, a min entroume un pouco de... Un poquito de pánico, sí. Porque o problema non é... O ensaio está maravilloso. O problema é que cando me di presentación tal data, ensaio, toma, collo o libro, empezo a facer bíceps con el e digo eu, Iria, yo non sei se me va a dar tiempo desto, porque para mí non é facer así e dicir non me enterei de nada. Eu, ben ves, que igual hai xente que será un sacrilexio, pero que eu casi estudio cando leo, sabes? É dicir, eu subliño... A ver, que nadie mo tome a mal, hai quen subliña, hai quen o toma fatal. Eu subliño porque eu necesito subliñar. Hai que subliñar os libros. E neste caso a min axudoume un montón. Entón, eu rollo Iria, Samur, por favor, por favor, tal. Entón Iria díxome, tranquila, tal, non sei que. É un pouco, claro, axudoume, me dio a luz. Fixemos un pouco de terapia, Vouche un pouco indicar
que é isto? E tal. Entón, coas súas dúas indicacións, empecé a ler e dixen, eu xa lle pillei o tranganillo a isto. Xa lle pillei o tranganillo, porque era o que falábamos, que máis que un ensaio de... Isto é unha guía. Sí. Realmente. O sea, aquí, esta muller zampouse unha cantidade de obras. O sea, que en total cantas obras hai en total? En total, a ver, non quero trabucarme agora mesmo, pero casi 50. Claro, aquí seleccionaches unhas. Porque, Pero son casi 50, porque aquí hai obras, claro, porque a idea xerme disto era a investigación da miña tese de doutoramento, pero tampouco me servía de nada facer un libro coa miña tese, porque a tese xa está, para quen a queira consultar no repositorio Minerva da USC, e xa estaba. Entón, para min tiña sentido refacer un pouco ese material e ademais actualizalo con aquelas cousas que inevitablemente tens que deixar fora. Eu naquele momento centrárame moito nas obras de tema mítico, pero tivera que ignorar por falta de tempo e porque a espada de Damocles dos tempos académicos pois xa como é. Entón, tens que escoller entre vivir ou acabar unha tese, o sea, é así, non pode ser. E claro, eu tiña ganas de seguir achegándome a ese teatro pois que aínda me quedara pendente, o teatro histórico, o filosófico e máis o cómico, porque me centrara moito no mítico. E claro, aí tiven que facer unha peneira, había, pero aquí case 50 obras das que se ofrece pois un comentario individualizado de cada unha delas e como os autores e as autoras de aquí, de Galicia, pois as interpretan e como as reelaboran. Si, a verdade é que a ver, hai pezas máis curtas que outras. Tamén a verdade é que si, é un volume inxente, pero hai moitas obras que se len con relativa facilidade e a hora de incluso facer a análise dos textos e de buscar as concomitancias entre os referentes do pasado e o que está na nova obra dos autores galegos, pois era máis ou menos asequible, o sea, tampouco... Non eran todo así. Cada obra non era así. Claro. Para min, é dicir que claro, que isto sonará, claro, está facendo unha investigación, pois claro, pois tal, pero claro, é que para min o mérito e o necesario tamén desta obra, eu creo que esta obra é moi necesaria, porque, por un lado, iso, é o que digo, zampácheste todas esas obras, que ao final son obras que forman parte da nosa literatura, que afondaremos agora máis adiante, pero que quizáis a nosa dramaturxia é quizáis unha das patas máis marxinadas dentro do noso mundo literario galego. E entón esta muller zampouse aí 50 obras ou máis para de alguna maneira dicirche tal autor baseouse nesta obra, dache un contexto de que estamos falando, non? De onde está o mito, a onde vai o autor, e un pouco faiche o que é un resumo do máis importante da obra e da análise principal da obra, non? De como transforma o mito, como utiliza o mito, que volta lle dá, etc. Entón, realmente eu, cando realmente me enfrontei ao libro, xa sabendo un pouco a que tipo de libro me enfrentaba, eu a verdade é que eu estaba fascinada hasta o punto de dicir, esta obra, por que pena que non se represente, molaría moito vela, e é un xeito de realmente, a través de pequenas pílulas, estámonos achegando a grandes obras da nosa dramaturxia. A xente que xa sabe isto e que están de volta e media disto dirán que non me estás contando nada novo, pero precisamente eu creo que unha lectura como esta, ou que poder acudir aquí pois como unha guía, está precisamente moi ben, con máis motivo para o público xeral que non estamos tan en contacto con isto. Mesmamente eu preguntábache outro día, dicíache, hai algo de Edipo por aquí, hai algo de Edipo, sabes? Ou, por exemplo, de preguntarche, claro, dicía eu, viñaseme a cabeza Begoña Camaño, que eu sabía que ela tivo moi presente o mito na súa obra. Bueno, se digo algunha cousa incorrecta, disculpademe, non son filóloga, soy persona mortal, vale? Entón, non pertenezco ao Olimpo de los dioses. Bueno, non somos oráculos tampouco.
pouco, Entón, ela dicíame, claro, pero que Begoña Camaño non é, eu, ostra, claro, é verdad, que pasa? Claro, desto de que ti empezas xa a mezclar cousas e dices, pois non, pero é dicir, si isto só é analizando a dramaturxia, todo o que queda fora, si nos poñemos a escarbar. Pero, claro, precisamente o que comentabas antes de que o teatro é o gran esquecido, penso eu, do sistema literario galego, e por iso tamén neste libro hai un capítulo introdutorio no que incido na situación do teatro, fago unha pequena panorámica do que foi o teatro galego pois dende o século XIX, un pouquiño antes, o pouco que se pode referenciar, e ata os nosos días, como precisamente esa situación de marxinalidade dentro do marxinal xa, porque xa temos que partir da base de que estamos nun sistema de lingua, cultural, literario, pois que enfronta as dificultades que enfronta, como é o galego, e dentro dese propio sistema pois hai uns xéneros que salen máis favorecidos que outros. Somos unha potencia lírica, eso creo que non hai ningunha dúbida. Tamén en narrativa fanse cousas moi reseñables, pero, por exemplo, o teatro case sempre está esquecido ou se cultiva dun xeito, digamos, non tan masivo, ia dicir, se é que masivo se pode aplicar a este sistema en concreto. Era moi rechamante, porque sendo o teatro o máis esquecido, o que menos se cultivaba, foi o primeiro en acudir aos clásicos. Foi o primeiro en acudir a Grecia, en acudir a Roma, para achar esa inspiración, e foi a ese modelo canónico, ese modelo que é unha referencia, porque ainda hoxe en día a maioría da xente cando pensa en Grecia e en Roma pensa en cuna da civilización, da cultura, da democracia, da literatura, de todo, é unha cousa que tamén hai moito que comentar aí, pero pensa moito nesa idea de gran referente cultural da antigüidade. Precisamente o teatro, iso que non sempre pasou, ou case nunca pasou por unha situación moi favorable, pois colleu todo iso e utilizouno de formas moi diversas, porque utilizouno para poñer en escena cousas que ao mellor non se podían dicir dun xeito máis directo, sorteando así, por exemplo, a censura franquista, pero tamén para introducir pois innovacións formais de calado, tamén se valeron desa transformación dos mitos e da literatura clásica, e hai moitísimos exemplos que dan conta desta utilización, e de novo volvo a utilizar o mesmo termo, é moi rechamante que con todo iso ese teatro non sexa máis coñecido, porque apenas se coñece. Agás ao mellor un par de obras que sí que mereceron un pouco máis de difusión, ou que se representaron, e que se publicaron, ou que incluso gañaron certames no seu momento, a inmensa maioría delas están esquecidas nas páxinas de algunha revista de teatro ou nas páxinas de Grial, atópalas e dixeu. Sempre poño o mesmo exemplo. Poño o exemplo da obra de Xosé Manuel Rodríguez Pampín, que me chegou moitísimo, que era sacerdote de Melide, e escribiu 3 obras, as 3 baseadas en temas mitolóxicos, e tamén estaban perdidas nas páxinas de Grial e non se podían atopar en ningún outro lugar, non se sabía se representaran ou se alguén máis tiña un maior coñecemento sobre elas, e quedei realmente sorprendida cando vin como eran esas obras, porque unha delas era unha antígona futurista e distópica, que eu creo que era algo que na literatura galega non se cultivara até ese momento, ou polo menos eu non tiña esa referencia, ao menos nese momento. A outra era unha Ifixenia, basada na Ifixenia en Áulide de Eurípides, na que se chanta e di eu paso de palmar polas vosas historias, non acepta o seu sacrificio ante os deuses, e di, mira, aquí o desfacer da guerra, que por desgracia está moi de actualidade todo isto, o desfacer da guerra, ou aquí tal. E despois tamén ten unha Alcestis que ao mellor é a máis conservadora de todas esas obras, pero segue sendo interesante porque o dito transforma o mito hasta un punto que
que dis, como é posible que isto non tivese, o sea, non merecese máis sona, pero bueno, sucede no caso de Rodríguez Pampín e sucede noutros moitos casos que se analizan nesta obra, vamos. A min gustaríame, ahora que falas do contexto, non? De un pouco por que nace isto, falábamos tamén da influencia, non? Que pode ser que se mirara un pouco cara ao teatro francés e un pouco aí tivese influencia a hora de empezar a plantexar este tipo de... A ver, a maioría dos autores coñecen os textos orixinais gregos e latinos. A maioría, e ademais, facendo o traballo de investigación e analizando os textos e vendo que relacións de intertextualidade podía haber entre os referentes antigos e as obras galegas que tiña aí, para min quedaba demostrado que os coñecían. Pero sí que é certo que hai moitas veces pois que ao mellor fan unha especie de remix de todo un pouco, e así, pois vanse sobre todo á dramaturxia europea do momento, a francesa traballaba moito cos mitos, pero despois tamén hai reminiscencias de Shakespeare ao mellor tamén, noutras obras, que bueno, tamén é moi doado, penso, no teatro, nalgún momento ir a Shakespeare, porque é como tamén o Santo Grial aí un pouco, e si, hai un cruce de influencias moitas veces en moitas das obras, e tamén é interesante, non? Ver como se fai case a versión da versión, e como se engaden elementos daqui e da colá. É moi... É como casan ao final tamén. A ver, se ben é certo que sempre se usaron, sempre tiramos das artes, non? Pois para decir ou para expresar certas cousas, ou como neste caso pois se tirou do mito para sortear, como ben decías, en certo momento para sortear a censura, porque é como que está xogando aí nunha liña na que... Si, é o teatro, digamos, que de base xa é o... Penso que un dos xéneros literarios que máis reafirma o compromiso social e político da literatura. E si que, sobre todo na época franquista e no exilio, pois atópanse moitas metáforas e moitas alegorías de todo. O Edipo de Manuel María, por exemplo, quere ser un referente de honradez, de bo goberno, de bo rei fronte ao que se estaba vivindo aquí naquel momento. O tirano, cruel e despiadado que se podería correlacionar con Creonte, por exemplo, nese caso. Pero incluso en momentos nos que xa empezábamos, bueno, xa se empezaba, non empezaba, que daquela ainda non vivía, pero xa se empezaba a ver ese horizonte democrático da transición. Hai obras como, por exemplo, a Traxicomedia do Vento de Tebas, Namorado dunha forca, de Manuel Lourenzo, que ten, pero unhas machadas aos dirixentes da época, que, claro, sabemos o que había, non? O sea, toda unha serie de elites que foron franquistas, a un día de repente ergueronse e eran superdemocráticas. Pois aí hai un montón de dardos, na Traxicomedia do Vento de Tebas hai un montón de dardos que Manuel Lourenzo tira cara a esa xente que dixo, bueno, pois témonos que ir poñendo deste lado porque é o que nos convén, non? E, bueno, sucede incluso con obras máis actuais, a ver, isto xa non é mito, pero, por exemplo, a Lisístrata de Eduardo Alonso e Manuel Guede, que é unha mestura tamén de Lisístrata e a Asamblea das Mulleres de Aristófanes, é unha obra que non é mito, é comedia, pero sempre volve en tempos de convulsión, en tempos de guerra, en tempos de confusión a todos os niveis sociais e políticos, porque naquel momento, nos anos 90, cando se reelaborou, tiñamos o conflito dos Balcáns, ao mellor, bueno, unha serie de problemáticas, e agora podería volver tranquilamente co que está sucedendo en Ucrania, co que sucede en Palestina, sempre hai obras que acaban sendo idóneas para falar de determinados temas e para poñelos como paradigma, non? É que, a ver, sen dúbida, sobre todo eu, pois cando estaba, non, pois eu que sei, mesmamente a obra que acabas de comentar, que nunca son capaz de dicir ben Lisístrata. Ainda que este moi de moda, está de moda, pero eu non sei dicir, Eu por iso, cando quero dicir Lisístrata. Por iso poño un audio de Iria e xa... Ti mira onde está o acento.
Lisístrata. Pero bueno, aprende a ler eu como filólogo. entendo que sí, que Pero, por pode exemplo, ser. é certo que, é dicir, por eso, eu para que entendades un pouco que aquí o que atopamos, mesmamente nesta obra, non? Eu o que admiro que é como nada, nun abrir e pechar de ollos, unha é capaz de ter unha visión tan curiosa, porque isto realmente ti lees isto, eu que sei, cada obra que son tres, sabes, non é un capítulo, non é, cada obra dura unhas paxiniñas, serán non 10 páxinas, está máis todo ou moi menos. condensado, entón ti como nun golpe de ollos, nun abrir e pechar de ollos, tes un análise de esta obra, estos autores fixeron con ela, isto, realmente ti lees isto e dis, quero saber máis, quero ler máis, como me interesa isto, quero afondar no mito, ainda non sei, era o Medea, eu estaba rollo de teño que resetear Medea, teño que refrescar Medea na miña cabeza, porque decir, Medea é algo que como que ahora mesmo teño moi aloixado e hai moita profundidade, entón é como que realmente tira de ti, tes ganas de saber máis e así, pero claro, isto é froito de unha investigación, precisamente, falamos dunha tese, dunha investigación e de como Iria un pouco lle deu a isto unha volta para que un lector que non está tan perto ou que non me levanto pola mañá e digo como me apetece a min investigar hoxe a primeira hora da mañá sobre o paralelismo que fai a nosa dramaturxia cos mitos, porque igual é que ni siquiera investigo no que fai a música, sabes, é dicir, sendo o meu campo como para poñerme a tal. Sin embargo, é algo que unha vez o tes nas mans pareceme super interesante, super valioso e claro, que ben condensaches este currísimo de, sobre todo a información, pois de algunhas cousas que comentabas antes, de se publicou, non se publicou, onde se achou, onde estaba, onde se encontraba, se representou, é que para encontrar esa información ás veces sudei tinta de calamar. Claro, é que algo que eu decía, pero era máis fácil encontrar os textos antigos que encontrar o material máis recente. Incluso xa non me lembro que obra era que me chamaba a atención, que era de isto foi publicado dentro da tirada de obras do CDG, pero non consta que fora representada dentro do CDG. Antígona de Queizán. Eu dicía, eu pensaba así, decía, isto como se come? Claro, realmente hai moita información que igual, ainda que ti digas, vale, quedame aquí un fío solto, e igual por máis que investigases, solto quedou o fío, pero é un xeito guai de achegalo a unha persona como a min que non me vou despertar pola mañá, que, sabes, resolvendo eu isto. Entón, máis alá disto, precisamente para min é unha fonte de inspiración, e eu puñeche outro día, por se queres que ahora afondemos un pouquiño por poñer así algún exemplo, puñeche o exemplo de Forzas Eléctricas, que a mí, debo dicir que para mí está no meu ranking de preferidas. Claro, Forzas Eléctricas estaba no meu imaginario de que en algún momento tropecei con esa obra para ter que chapar algo para algún exame. E ainda boa que bateches con ela, porque eu non sabía que existía hasta que empecé a facer este traballo. Eu lembro que, claro, que chegas a un punto o que é a ensinanza obrigatoria, vamos aí, sabes? Chega un punto no que, a medida que te chegas ao presente, como non dá tempo, é unha lista de cousas, de datos a chapar e vomitar. Entón eu, tiña na cabeza isto, Forzas Eléctricas, Manuel Lourenzo, punto. Xa está. Creo que a data tamén, pero xa borrala da miña memoria. Xa non me acordaba eu. A data non creo porque a publicación é posterior, entón a mellor non creo que tiveras tan clara a data. Pois o libro que tiveches que ler é posterior a esa data. Non, eu non lín nada. Non leches, vale, eu lembro que isto era examen, non sei que. Vale. Entón, aí onde Iria me mandou o chivatazo, eu, claro, Manuel Lourenzo, tío, que non ubicaba, eu, claro, actor tamén. Podías facer o libro só de Manuel Lourenzo. Claro, que as veces tranquilamente. Isto é como aquí, que aparece nunha das obras, aparece Ana Pontón, eu, Ana Pontón escribiu isto, ela non é esa Ana Pontón, sabes? Non é. É que igual vai aparecer MJ Pérez, non é esa MJ. Imaginas de chamar a Ana Pontón para facer a presentación tamén con Podría estar guai, sabes? É que
ela faga un papel, o sea, drama en directo, Claro, sabes? claro. Sí, escribiron eu, sin dúbida. E precisamente falando de forzas eléctricas, o da Xunta ten moito sentido, Claro, que Agora, mira, forzas para que, o sea, imaginade que sodes MJ, que estades na vosa cabeza voladora así un día calquera e dicís, "Sabes, forzas eléctricas, e que atopamos aquí?" Entón, claro, como nunhas cantas páxinas, alén da viaxe que faz, eu dicía, isto é unha ida de olla que me está apetecendo moito. Eu quero ver isto representado xa. Sí, A Gavic, eu quero ver isto representado xa. Sí, bueno, porque a todo isto forzas eléctricas é o mito que aparece recollido, por exemplo, no Agamenón de Esquilo, todas esas intrigas que hai de Agamenón cando volve de Troia, que Clitemnestra acaba asasinando, porque, claro, é que me matache la filla, e encima vesme que a escrava, con Casandra, precisamente. Con que naturalidade todos estes Con Casandra, nomes. precisamente. Claro, todo ese drama, esa traxedia, aparece reconvertido na obra de Manuel Lourenzo como unha intriga máis de alguén que aspira á presidencia da Xunta, o sea, Agamenón é aspirante á presidencia da Xunta, e Clitemnestra e máis Existo, pois queren derrocalo, o sea, intrigas de partido aí para derrocalo, para facerse co poder, para ser a peña máis influente da Xunta de Galicia naquel momento, e claro, o que di MJ, realmente estar lendo é unha ida de olla, porque é unha reformulación como unha farsa, como unha traxicomedia do material tráxico que aparecía, por exemplo, en Esquilo, e bueno, que tamén traballa Eurípides no seu Orestes tamén, e claro, ti estás lendo e dis, pero como é posible resituar ese traballo de reubicación dos mitos e ver que che serven iso, pois para ilustrar unha intriga dentro do recén estreado poder autonómico naquel momento. Claro, é unha obra dos anos 80, Claro. a autonomía viña de nacer, e era un material, pois, supoño que moi novedoso e moi innovador para tratalo o mito. Claro, ti está la lendo e alucinas, É que porque... algo que me chama a min a atención é precisamente o nivel de creatividade precisamente que temos, que non é só no teatro, que tamén noutros ámbitos, pero no teatro particularmente eu digo, bueno, que chispa estas cabezas de transformar isto no que, por exemplo, transformou Manuel Lourenzo con forzas eléctricas e alén, ollo, que foi un pouco Casandra Manuel Lourenzo, porque xa adiviñou cousas, Sí. adiviñou cousas, claro, por un lado dis ti, esta ida de olla absoluto, pero hai que contextualizalo no momento que é, pois eso, anos 80, Sí. Estamos co tema da Xunta, só se pode ser, vou vos dar aquí un par de datos, o sea, para que vexades, el renomea Sí. aquí, normal que os entendedes por que o renomea, porque cando dis esta retaíla de nomes, Clitemnestra, a min que nadie se ofende, vamos. É que, a ver, Iria, ti no seu momento tiveches que interiorizar cousas, non viñan interiorizadas. Sí, pero teño que recoñecer que xa case non me acordo de como era antes de interiorizalas. Claro, pero... Isto é como cando tes un fillo, tampouco te acordas de como eras antes de ter un fillo. É que la di Agamenón como quen di Paco, Manoli e José, vale, pois, claro, entón, el que dixo, chamalle, claro, Manuel Lourenzo dixo, o sea, non o podemos chamar Agamenón, vamoslle chamar Rodríguez, sí. Aí está, non lle podemos chamar Clitemnestra, vamoslle chamar Vázquez, que é máis noso. Esta me matou, que é, dixo, a ver, temos aquí a Crisótemis, vamoslle chamar Cris. Sabes? O sea, e vámola convertir en reporteira da televisión autonómica. Aí é onde imos. É que por que dixo o Sálvame? A filla traidora é reporteira da moi manipulada televisión pública autonómica. Claro, entón, xa naquel momento. El aquí fala de unha suposta, pois eso, reporteira dunha televisión autonómica. Unha das cousas que chama a atención desta obra é que el xoga, isto estáme recordando a un personaje do YouTube que tamén lle dá a volta aos nomes, como por exemplo,
como se chama? A corporación de medio de comunicación chamase Sí. Radio Televisión Terriña, por exemplo. Sí. Por exemplo, aparece aquí unha personaxe que tamén me chamou moito a atención, que é unha tal cantora chamada Lara Pino. Lana Piro. Lana Piro. Principal atracción da festa de Clitemnestra. Yo así no puedo. O sea, de Rodríguez y de Vázquez. Eso, de Rodríguez e de Vázquez. Isto está quedando grabado, vamos. Mira, eu non sei se conseguiremos que vendan máis libros, pero viral te vas a hacer. Ai, pues, maravilla. Entón, bueno, ela que a levan ali para Raxoi, ela fai festa, non? Claro, que é isto? Isto é unha metáfora de Ana Quiro. Fai unha metáfora, non? Entón, claro, a min chamame a atención de como aquí, non, pois mesmamente, Cris, a nosa querida Cris, pois aquí cousas como ela reconvertida en xornalista, non é calquera tipo de xornalista, é morbosa, cun gusto excesivo polo amarelismo. Claro. A ver, encende a tele, dime onde topas iso, sabes? En ningún lado, Cualquier programa de matutino é eso. Entón, o sea, eu imagínome este circo, claro, como fixo o paralelismo entre esta telenovela turca que xa viña de serie, xa na súa orixe, el dixo, nada, aquí cambiando os nomes para que xente como MJ non se líe moito, trasladando precisamente algo que me mola, que non é o único, é intentar, o sea, descontextualizar, intentar facer un paralelismo contextualizando ao momento actual no que estamos, é dicir, pois eu vou aproveitar isto, porque vou facer unha reflexión, unha crítica, pero onde nos vamos situar? Tema xunta, tema televisión, tema actualidade, que tamén sucede, eu que sei, non, o sea, de outra maneira, pero é unha constante o feito de como se foi adaptando o mito, por exemplo, no caso de María Xosé Queizán, ela decidiu adaptar neste caso o mito de Antígona, sí. Joder, é que ainda non mucho peidé. Son os nomes. Pero veño estudiada da casa ainda que... Esa antroponimia helénica. Pero ela, por exemplo, onde contextualiza isto? Ela vai a Idade Media galega, que tamén é un contexto de traca. Sí, sobre todo para facer unha reelaboración como a que fai ela, que a fai en clave inequívocamente nacionalista, feminista, bueno, con esa mensaxe. E aí sí que hai hai un novo bautizo para todos os personaxes. Non sei se porque pensou o mesmo que a ti, pero aí Antígona chamase Elvira, Creonte é o Beco... Bueno, o Beco é menos familiar. En Artúa é un nome que non se dá moito, en Ordes igual sí. Pero bueno, o caso é que traslada a Antígona, que bueno, é un mito que penso que máis ou menos a xente pode ter presente e que, dende logo, na historia da literatura ten unha presencia brutal, porque a loita de Antígona para poder enterrar o cadáver do seu irmán, o seu tío Creonte non lle deixa, porque é un traidor á patria, pero é meu irmán e teño que enterralo igual. E ela traslada esa loita a ese contexto da Idade Media galega no que supostamente deixamos de ser un reino próspero, é un reino no que florece a cultura, no que hai, bueno, de todo, ata que chega o poder de Castela e acaba con todo de vez, non? Entón, resitúa aí a Antígona e iso permítelle facer unha lectura que non se afasta do conflito tráxico orixinal, pero que enriquece con outros matices e que aproxima a esta realidade, non neste caso, pero que aproxima pois a esa parte da historia de Galicia, o Reino de Galicia, que ela evidentemente está reivindicando e que lle serve pois para facer outro tipo de mensaxe, sempre tendo o mito aí como paradigma que pode adoptar moitas formas. No caso de María Xosé, destacas varias cousas. Unha delas é que non sei se é a única ou prácticamente a única cantas autoras
Autoras. Ese sí que é un drama do tema este, porque da inxente cantidade de obras que analicei, creo que só teño 5 mulleres se contamos a Ana Pontón como coautora Que, do por libro certo, de Lino Braxe. antes fixemos a coña, pero agora vamos a revelar un dato que é que non sabemos quen é Ana Pontón. Non sabemos quen é Ana Pontón. Non sabemos quen é Ana... O sea, se busca. Sí. Si Ana Pontón, a escritora de... Non me acordo. De Ulises de Lino Braxe. Ana Pontón, si nos Pero estás vendo, Manifiéstate, non? manda un mail ou chama aquí a libraría Carcabón que tes web, tes página web, ti chama, porque nós queremos poñerte cara. Eu non durmo igual polas noites dende que sei que non sabemos quen é. Perdón por este inciso. No, por favor. Pero eu creo que isto é importante. Por favor, sí, despois de tanto curro. No, hai que decirlo. O sea, para 5 mulleres que son unha, non sabemos Claro, é quen que hai que decirlo porque ademais, contando? a todo isto, as mulleres que sí que sabía quen eran, que de feito con algunhas falei, pois son Ánxeles Penas, que é a primeira muller da que eu atopo unha obra nesta investigación. Despois está María Xosé Queizán, perdón. Despois Luz Pozo Garza, que fai unha Medea en Corinto absolutamente fermosísima. E Teresa Moure, coas súas cínicas, teatro filosófico e xa moi experimental. E o caso de Ana Pontón é moi curioso porque ca obra esta, co Ulises de Lino Braxe, pasoume unha cousa que de feito comento no libro porque penso que hai que comentala. Eu atopei ese libro agosto de 2020. Eu saía do cine de ver a última película de Christopher Nolan. Ocorreuseme, claro, isto era nas Cancelas, un centro comercial de Santiago. E ocorreuseme ir ao Carrefour, pois non sei, a buscar pan ou sabe Dios o que. Pero eu non sei que Daimon antigo me estaba guiando cara á sección dos libros do Carrefour, porque iso é unha cousa que non ten explicación, o sea, porque dices, eu non compro libros no Carrefour, en que momento eu acabo buscando libros no Carrefour? Bueno, pois houve algo superior a min que me guiou hasta ali, e eu atopei un libro dunha serie de Everest para nenos, que era Ulises, Lino Braxe, Ana Pontón. E ese libro estaba ali tirado, porque estaba tirado, e non lle quitei o prezo porque tamén valía a pena conservarlo. Costaba 1,50 €. Guau! E claro, eu vino aí, claro, aparte, a miña conmoción naquel momento, o sea, a miña tese levaba defendida dende decembro de 2019. E cando eu atopei ese libro foi como... Non vou dicir a palabra, todos podedes imaginar que palabra dixen naquel momento. E claro, era como, é que isto non se acaba nunca, é que esta investigación non se vai pechar na vida, porque aparecen cousas, e claro, o sea, aí é onde se demostra que non era algo deste mundo, o que a mí me levou a ese andel nese momento. E claro, eu vino ali, vino tirado, unha obra de Lino Braxe, ademais, que bueno, agora xa non está con nós, pero naquele momento era, o sea, aínda estaba vivo. Jolín, é un dos dramaturgos máis recoñecidos que había no momento actual, e había unha obra súa de teatro para a rapazada que tamén collía o mito de Ulises, que ese sí que é o mito referencial, penso, da cultura occidental, e ese libro, pois, a sorte que mereceu foi esa. Varios exemplares ali tirados, que non se sabía prácticamente que existía, por un prezo irrisorio, e menos mal que ven unha friki como a min e compra un. pero claro, nese momento foi algo que me pareceu ademais moi sintomático do que comentábamos antes, non? Do escaso coñecemento e do aínda máis escaso recoñecemento que ten este tipo de teatro, que chega ata o punto de que unha das obras a localicei dese xeito. E claro, é unha cousa que te fai pensar. E si, no momento en que vin Lino Braxe e Ana Pontón, dixen, será Ana Pontón Mondela? Claro, que o lin Ana Pontón, pero non era. Non sabía. Pero non era, porque, claro, souben que non era ela, porque indagando sobre toda a biografía de Ana Pontón, pois non me parecía que, bueno, ao mellor sí que é, e ti imagínate, non quere revelar esa faceta. A ver, pero bueno, en calquera caso, oficialmente non é Ana Pontón. Pero necesitamos saber quen é. Eu non sei ti, eu polo menos xa o necesito xa, o sea... precisamente, a ver, para min é a principal moraleja
que resume moi ben isto de o gran descoñecemento que hai disto. O sea, eu aquí sí, vale, dou mostras da miña máis ignorancia que cultura, pero é bonito porque tes marxe para aprender. Sí, pues claro. Se estás ao tope non hai sitio para que entre moito. No, pero a ver, non son filóloga, entón ainda teño un pase, se non Pero isto non é, solamente para xente filólogos. para min, é para que eu aprenda. A ver Isto se é dunha para vez todos. aprendo a decir estes nomes, Siria. Algún día farei unha canción que sexa só recitar estes nomes. Por favor. En plan la cumbiera intelectual de Por Kevin favor. Johansen, pero estás me dando unha Vaite idea. apuntando, Vale, porque... bueno, quería dicir eu aquí, alén do que dixeches que son poucas mulleres, Sí. unha das cousas que destacas de María José Queizán é que se cadra unha das obras que viches nas que denota que está mellor documentada e máis... Bueno, algo así decías por aquí. Teño aquí... a ver, decías Documentada en que ti sentido? Que leu un que montón de... ela, isto non é... Un montón de material sobre Antígona, ademais da obra de Sófocles, que se nota claro. que María Xosé, ben. O sea, no. Claro, decías como que é unha... É que María das Xosé obras... vaise a todo o que escribiron filósofos varios sobre ela para, bueno, pues para xustificar tamén a súa lectura. De feito, na obra publicada, pues hai un pequeno limiar no que ela explica todo iso, non só é Sófocles, Algo transversal para min que eu quero destacar moito desto, que me chamou a atención. Claro, como mola ver isto nunha análise que xa outro fixo por ti, porque é unha forma de ver algo así que ti terías pues, que investigar moito máis, que é claro, vamos a darlle unha volta ao mito, pero xa que lle damos unha volta ao mito, vamos lle dar a volta ao mito de forma comprometida, é dicir, sí. En moito na versión original, na maior parte delas, o papel das mulleres, por moito que poidaran ter un protagonismo tal, case sempre era ese rollo de la que va a ser sacrificada, pero pobrecita ella, non sei que. Pero é curioso, claro. porque na maioría das tragedias as mulleres, aínda que non podemos saber con certeza, aínda que podemos imaginar que a lectura dos dramaturgos, dos traxediógrafos é conservadora con respecto ao papel das mulleres na sociedade e na literatura tamén, curiosamente, saíronlles personaxes femininos moi de... Bueno, iso, moi ben. O sea, que son a repanocha. E sobre todo en comparación cos seus correlatos masculinos, porque eu penso agora na Medea de Eurípides, o Xasón que aparece nesa Medea é o heroe máis banalizado da historia da literatura, para min. O sea, que é unha persoa que non sabe nin falar, non sabe nin articular un discurso. En cambio, Medea, retóricamente, é superpotente. O sea, xa é poderosa a todos os niveis, porque ela ten coñecementos de feitizos e de meigallos varios. Polo tanto, é unha muller sabia. Esa é a lectura que che queren trasladar, a unha muller sabia, ergo peligrosa, porque case sempre é a lectura, pero ti estás lendo a obra e ao final a lectura que podes facer na actualidade pois é unha lectura pois moito máis reivindicativa e moito máis interesante, porque non sabemos se Eurípides o fixo adrede ou non. Ao mellor sí, porque era un pouco, enfant terrible, como se lle suele chamar a este tipo de artistas, pero saíulle unha figura así, saíulle unha muller así. Entón, claro, sí, o papel das mulleres, pois é, claro, estamos na antiga Grecia, a ver, unha sociedade esclavista e profundamente androcéntrica, o sea, que os homes ocupaban todo o espacio público e as mulleres estaban relegadas no interior do oikos, por suposto, pero moitas veces intentando facer lecturas reaccionarias ou pouco subversivas, acabas construindo historias e personaxes subversivos. Na traxedia pasa moito, porque pasa coa Antígona, pasa coa Medea, pasa coa Clitemnestra tamén. A Clitemnestra de Esquilo é tamén moito máis interesante que calquera dos homes que a rodean. Iso queda aí, e por iso tamén moitas veces na literatura galega, cando vemos o que fan os nosos autores e autoras, pois vemos como
como camiñan moito por aí as interpretacións, non? En realidade estes personaxes son moito máis interesantes do que a min me quixeron facer creer porque os escribiron señoros na antiga Grecia. O sea, son moito máis interesantes que iso, moitísimo máis. Eu creo que o principal problema que ten o mundo grecolatino é que eu creo que temos o sea, que a ti dinche clásicos grecolatinos e na túa cabeza ven así como, sabes, a xente ten como na cabeza o que conservamos agora, sabes? Por exemplo, cando eu che mandei unha foto con Cassandra, acordaste? Eu necesito resolver unhas dúbidas sobre Cassandra, sabes? Porque, bueno, o mítico, a xente pensa algo denso, algo intenso, museo, investigación, cultura de alta esfera. Claro, pero tamén está Indiana Jones aí. Claro, ti empezas a baixar o mito, empezas a baixar, sí, sabes? A traducir a los mortales, sabes? E dis ti, é que isto non estamos tan lonxe desto, é máis, precisamente, entre nós, é que estamos rodeados desto, sabes? Non, agora porque estamos falando do drama, que ainda así, dándolle as voltas que lle deron, é máis ou menos un contexto, vou dicir solemne no sentido de que el drama, dentro del drama, tal, en canto sacas, é dicir, si ben eu, si, vale, o pouco que sabía eu deste mundo era a través do que sabía de cultura clásica, pero cando me volvín a reenganchar eu con este mundo foi escoitando algunha cousa de Ismael Serrano que dirás ti, que terá que ver o touciño ca velocidade? Eu lembro que toda a miña relación con Cassandra ven de que un día alguén me soltou que ti és bastante Cassandra. E eu non o pillei. Non o pillei, porque claro, era claramente unha metáfora. Non, eu non estaba entendendo a metáfora, non era que eu fora inculta de todo e non soubera quen era Cassandra, pero na miña cabeza como que non enlazaba a metáfora. Ademais, se te fijas naquela coñecida película sobre a Guerra de Troia, Cassandra non sae. Claro, non sae Cassandra. É que aí onde está, é claro, eu primeiro que demasiado eu di unha contestación na que a persona que mo dixo, porque ademais é unha conversación intensa, non é a miña nai que me diga ti eres un pouco Cassandra, sabes? Ojalá pois miña molaba que tu nai dixera iso. Ojalá miña nai se levantara así inspirada, pero entón era unha conversa intensa, entón claro, eu digo unha resposta de o mítico, teño que contestar algo, pero non sei moi ben que contestar, é a contestación que di, que non me acordo, pero debía ser unha tontería, e a persona en si díxome, vale, non o pillaches. E a mí eso joroboume tanto porque dixen, isto non pode ser. Entón aí é como que empecé a espabilar hasta o punto, despois xa foi cando empecé a compoñer cancións e así, non? Empezou a funcionar, tal. Entón dixen que isto non pode ser, non pode ser. Entón o primeiro que fixen foi, claro, dinme conta de que isto viña un pouco a raíz da Cassandra de Ismael Serrano, que el fala un pouco, conta a súa maneira, porque nós sí que lle damos unhas voltas ás historias, nós sí que aquí non respetamos nada, nós collemos os nomes e depois inventamos algo que non ten nada que ver, o sea, los de la música fatal. Entón, colle Ismael é como que colle a Cassandra, pero el crea como unha personaxe que é el falando en voz propia, non, na que entre outras cousas di, fala de Cassandra, non, do que ela facía e de que nadie la oyó, non sei que, entón el fala de como ao final dalle a volta e di, creo en ti Cassandra, non estás loca, tal, é como que se enamora de Cassandra e lle propón marchar con ela, rollo de, vámonos tú e yo juntos que eu sí que te creo, o resto que lle dean, non, entón claro, é dicir, aí é onde empezou a miña, cando eu entendín que quería decir esa metáfora de que eu era un pouco Cassandra, cando eu entendín e de repente me identifiquei con Cassandra, foi cando Cassandra entrou na miña vida. Cada vez na de máis xente. Lo siento. Todo isto está moi ben tirado, sí. Dicho, precisamente, sí que hai algo que a mí me gustaría aquí tocar xa, que é, falábamos de que era un pouco ida de olla Fuerzas Eléctricas, pero aquí hai unha obra que me chamou moito a atención por dúas cousas. Porque quizáis é todavía máis ida de olla, quizáis é moi interesante precisamente porque non nace cunha intención dramatúrxica. Dramática, sí, o sea, en principio non naceu para ser representada, vamos dicilo así. E eu, claro, sabes que eu, aínda que non se note,
eu estudiei profundamente para a presentación de hoxe. E eu estive mirando, esta obra chamase Medea en Camariñas, que é bo sitio para poñer a Medea, porque Camariñas xa non é que sexa bonito, é que ademais sona ben. Camariñas, Ordes. Pois me dean ordes, eu apúntome a eso. Dito isto, dixen eu lín isto con moita intensidade, teño gana de coller a obra e lela, sinceramente. Sí, aparte esa está publicada tamén en Laio Vento. Laio Vento, Medea en Camariñas. Bueno. Podedes chamar aquí á librería e reservar a vosa Medea en Camariñas. Non sin comprar antes isto. E igual se falades con Laio Vento, fai unha promoción especial. Eu só dou ideas comerciales, gratis. Eu dixen, que crack. Por unha vez convertimos a Medea en Aramis Fuster. E esa lectura sí que non a esperaba. A ver, Pero por favor, verdad que sí. Pero por favor, desarróllame eso, porque quero... Vou contar Medea a miña maneira, porque eu A ver. digo unha cousa. Iria ponse solemne. Iria aquí conta as cousas solemne, pero se eu vos paso que isto debería de estar aquí como bonus track. Deberías ter como bonus track as notas da autora, que é como contas ti pa xente, pa outro tipo de xente, como contas as cousas. Eso é digno de ler, eso é digno de ler. Podías poñer aquí unhas páxinas así nun color rosa ou así para que se vexa que isto non é libro, sabes, para que los cumbiaros intelectuales non se te suban a la chepa a decir, por favor, onde está a solemnidade do escritor solemne? Pois ti, non, nas páxinas amarillas. Isto é para outra xente, sabes? E pons as túas notas da autora. Eu estou che dando ideas que igual podías facer uns reels para Instagram. Igual, e igual vendíamos online aquí na web. E o caso é que Medea en Camariñas, basicamente, Medea fixo moitas falcatruadas. Unhas poucas. Salvajadas totalmente. Entón Medea está ali en Camariñas toda frustrada contándolle. Realmente é unha obra que é un monólogo, realmente. Sí, é un monólogo, só porque ela fala ela. Só fala ela. Si te descuidas. Bueno, pero porque chega un momento no que di, agora vamos explicar eu. Igual non son boa actriz, pero se me dan Medea en Camariñas, sí. Ai, despois, isto vai relacionado ca idea que teño para ti para lanzarte al estrellato de la literatura. Por favor, sabes a verdad? Medea está ali desbardallando, e que fai Medea? Contar a súa versión da historia. Claro, o sea, realmente isto é que te desbardallas. Porque Medea, o sea, é dicir, como faz de que si mortes, que si tal, que si cual, ela dicindo, a ver, é que isto non é de todo así, o sea, dime se non é Aramis Fuster. Dicindo, es que yo, estas cosas que di Aramis, que di idiomas, querida. Isto que di Aramis. Eu teño 689 anos. Claro, ela, por exemplo, di, eu xa me reencarnei varias veces, pero non me vou reencarnar máis, porque xa cheguei a perfección dos ángeles. Claro, ti ves Aramis e riste e dis, isto son cousas do Sálvame, non sei que. Claro, eu non veño aquí a defender o Sálvame, pero debo decir que unha vez Jorge Javier dixo que o Sálvame era para intelectuales. E eu dicía, non sei que quere dicir, pero de repente vexo que teño amigos filólogos, investigadores, que saben a movida do Sálvame, teñen máis interiorizada ou tanto como tes ti este drama todo. E digo eu, é que realmente o Sálvame está ben para unha cousa, que é para facer metáfora. Sabes? Sí, en todo hai... Entón, Aramis, Medea en Camariñas, podemos afirmar que é un pouco Aramis contando a película xa como ela lle aparece. Contando a feira según lle foi nela. Entón, o curioso desta obra que precisamente en principio falamos dunha obra que foi Accessit do Premio Modesto Figueiredo, isto é de Andrés Pociña, 2001, o sea, Antonte. Sí, Antonte, casi. E basicamente... E ademais escrita por un filólogo, Claro. Porque ele é filólogo. Pero logrou este rollo de tirar de humor, venga, Medea en Camariñas,
convidárono amablemente, no, algo así. Convidárono ou foi iniciativa dele? Eu creo, no. Pero a que te A refires? decir, A cando... isto drama, o sea, isto pode ser representado, pode eu penso que transformarse. foi máis ben unha reformulación que el fixo posteriori, non sei se alguén lle suxeriu, perdón, ai Dios, xa me trago. Iso, e non sei se o comento aí, porque pode ser ao mellor incluso a muller ou Luz Pozo Garza ou algunha das amizades que el tiña tamén a nivel literario que lle dixo, pero isto no teatro queda moi ben. E ao final, cando se publicou na publicación de Elai o Vento, que son 3 obras teatrais del, e tamén as 3 baseadas en temas clásicos, a Medea aparece como un monólogo xa, non aparece como unha peza, como un conto ou como narrativa curta, non, xa non... E bueno, que ademais estalo lendo e dixa que claro, é que isto é tal cual, ela pódese poñer aí diante de todo o mundo e contar, non, o sea, todo o mundo di que eu era princesa da Cólquide, a Cólquide é un reino cochambroso, que aí non hai nada, o vélaro de ouro, o sea, unha pel milagreira dun carneiro, xa son o que viña a buscar eran unhas ovellas boas que tiña meu pai. Diu así, ademais, o sea, todo o que contaron de min é mentira, porque, pois que se eu son meiga ou son non sei que, eso son chorradas, todo, pero está moi ben, precisamente porque é unha lectura, o que decía ela, é moi desenfadada, tira moito de humor, de retranca galega tamén, porque a Medea de Pociña é unha Medea moi de... que me estades contando, sabes? De... máis chula que ninguén aí. O sea, dentro de que é unha obra que só, pois, con esta achega que ti faz, eu digo, eu quero ler esta Medea, non, sabes, eu, que non sei pronunciar estes nomes, quero ler esta Medea, hai algo que me chama a atención, e que para min é moraleja de isto, que é como foi traducida a varios idiomas, italiano, portugués e castelán, e que tivo notable éxito en castelán, foi representada en castelán, sí. E que saibamos... Pois en galego representouse a súa Antígona, pero tardou tamén, Sí, que está presente en todos os sistemas menos no noso, prácticamente. E tamén, o sea, o coñecemento que se pode ter, e bueno, agora si que mellorou un pouco iso porque ten unha publicación pois ben feita, debidamente comentada do seu teatro agora mesmo en Lai o Vento, pero bueno, é dos poucos autores que pode dicir iso, O sea que... Tamén porque Andrés Pociña é unha persoa, eu tiven o prazer de coñecelo persoalmente e de tratalo, é unha persoa que se empecina, o sea, que se empeña, e seguro que aí houbo moito empeño persoal en que por fin se publicase a súa obra en galego, porque iso estaba publicada en castelán, estaba publicada en italiano e tal, e en cambio en galego non estaba. Bueno, el por moito que traballara en Granada, pois é de Sarria. Entón, claro. Entón, para min, o sea, para min a moraleja principal deste... Sí, por moito que sexa a tese, é que... Quero dicir, a tese é a tese e isto é isto, por moito que isto naza da tese. Sí. Un vaso é un vaso e un plato é un plato. Eso témolo claro todos, verdad que sí? O tema é que a moraleja é que realmente éncheme de tristura e de outras cousas negativas pensar o plano no que está a nosa dramaturxia e cabe reflexionar si está no lugar que lle corresponde. Por eso isto sí é un ensaio, pero realmente sí é un ensaio guía, porque isto para unha persona como a min, que son máis, que, bueno, non sei como dicilo, máis dispersa, vou non dicir así, era o que che decía. Sísifo, hai algo de Sísifo, tía, hai algo de Sísifo, por qué? Porque agora estou a voltas, estou facendo unha canción que ten que ver con Sísifo, entón, agora voume poñer a que quero saber cousas de Sísifo, que non sei que, é dicir, non sendo eu filóloga clásica, ás veces teño que usurpar un pouco ese papel, porque incluso sendo dispersa, incluso non sendo alguén afastada a priori, non, deste mundo, tamén necesito mergullar nel para chegar hasta aquí. Entón, eu, gracias por este traballo, porque tiveches que zampar
moito drama. Sí, a verdade que a traxedia chegou á miña vida para quedar, está claro. Porque aínda despois desto, eu tamén, que, en fin, os filólogos clásicos estamos como estamos, non estamos mellores, pois sigo traducindo traxedia en galego e todo isto, entón nada, aí seguimos. Que, por outro lado, é un xénero maravilloso. Eu sempre remato as presentacións convidando a todo o mundo a que, por favor, lean a obra de Esquilo, de Sófocles e de Eurípides, sobre todo deste último, que é un dos meus autores favoritos de todos os tempos, porque hai moito que rascar aí, é moito que seguir lendo e relendo. É impresionante como nos seguen falando. Para min, particularmente, a traxedia é un dos xéneros que mellor segue falando da condición humana. Cada vez que se recupera, o que aí descobres é unha maravilla. Para min, polo menos, é unha maravilla. Eu, así como... Bueno, despois, se queres, pechamos, pero antes vou revelar a sorpresa. Sí, por favor. Por favor. Eu reflexionei moito estes días, Iria. A ver, dime. Teño unha idea boísima. A ver. Porque sí, vale, o que ti queiras, que si Sófocles, que si non sei que, Eurípides, tal, moi ben. Pero eses señores xa morreron hai moito, non? Bastante. Entón, a ti que che mola escribir, che ben eso, e eres filóloga clásica, o sea, tens todo ese mundo interiorizado, eu creo que hai, sí, vale, que reformular o mito está moi ben, pero eu propóñoche outra cousa, nada de reformular mito. Eu creo que tes que facer ti de cero, empezar a escribir mitoloxía galega actual de cero. É dicir, estábamos contando dramitas antes de arrancar a charla. Sí. Entón, eu creo que ti poderías crear un clásico, o sea, o teu propio clásico, que será clásico... A miña propia épica homérica. Claro, eu vexo casi nada, clarísimamente en clave, o sea, collendo un pouco a clave de como é este rollo, como contarías ti certas cousas que están pasando na actualidade. Porque despois, os que veñan mañá e lean os clásicos de ahora. Os clásicos de Ordes, escritos por Iria, en clave de que, claro, isto evoca ao mundo grecolatino, pero realmente ti estás dicindo uns concellos máis aló. Había unha tal MJ que estrenou o disco ás portas dunha pandemia e allá se foi todo. A pandemia e montas aí unha fantasía. Despois dis que eu matei a 4 personas porque aquí todos son uns asasinos. Sí, se non hai morte e destrucción, non vale. Claro que hai morte, guerras, eso xa está. Guerras, incesto. E despois tamén hai cousas destas de incesto a tope. E cousas peores todavía. Sí. É dicir, é que nin nas telenovelas vedes isto. Bueno, burradas a parte... No, das telenovelas o que nos está dicindo é que tamén claro, o sentido tráxico da vida está en todo. E tamén está aí. A ver, eu, mira, quizás filóloga non sexa, pero como son do mundo audiovisual, algo de guión sé. Entón, como non haxa un punto... Ten que haber sempre un punto... Escabroso, sí. Ten que haber aí un punto no que pasen cousas. O sea, presentación, normalmente na película, presentación, e de repente, pum, drama, resolver cosas. Ten que haber un conflicto. Sin conflicto, non hai guión. Non hai guión. Drama. Pongan drama en su vida si no tienen suficiente. Dicho lo cual, non sei se queres pechar con algo, porque eu burradas podo dicir máis, pero... No, bueno, simplemente, pois, principalmente darvos as grazas a todos e a todas os que vos achegastes aquí. Espero que esta conversa, ademais de un pouco divertida, fora reveladora, porque era a nosa intención. Que non nos pagamos virales pa mal a poder ser. E por iso contei con esta muller, porque isto era o que quería, e isto conseguimos xuntas. Pero ahora, en serio, se te faz uns reelciños de Instagram, estudiarei, isto, ollo, xa, mañá estudiarei, porque sabes cal é o meu problema? Que nós somos millennials, estamos quedando atrás aí. A min cada vez dame máis pereza. Entonces, claro, o que é o tema... Eu sería feliz se tivera un plató como este. Podemos vir aquí gravar. Si, mira. O sea, vimos aquí, hoxe imos falar de Medea en Camariñas. Con Pinilla. E ainda por riba, quen patrocina? Laiovento. 2 por 1, Laiovento. Vou comprar Medea en Camariñas, que quero lela. E sabedes por que quero ler?
por Iria, que me picou a curiosidade. E que Bueno, des? Ojalá consiga ese efecto en máis xente. Espero, a miña intención é esa. O sea que a quen se achega este libro, pois... Por favor, que teña un pouco de gana de achegarse a esa literatura tan injustamente esquecida para min, que é eso, o noso teatro basado nos clásicos. E nada, por min xa estaría dito todo, non sei se Eu nos só podes dicir algo... dicir unha cousa por unha vez en clave seria e é que, o sea, eu fago bromas porque a alternativa é chorar, sabes? É como, mira, Non hai término medio, non? tiña un profesor que dicía que había que vir reñidos da casa, pois eu digo, hai que vir chorados da Lloraditos casa. de casa, sí, sí. Pero sí que é verdade unha cousa, ainda que eu aquí manéxome como peixe na hoja porque eu son de nicho tamén, sabes? moito pop, pero eu son artista de nicho, sabes? Claro, moitas veces, pois, según o que fagas, hai cousas que son mainstream, move moita xente, Sí. hai cousas que non son mainstream, pero ni siquiera temos interiorizada esa cultura da curiosidade, de ir as cousas porque sí e non porque me convenzan Sí. cun tratado filosófico que casi tes que dar para que convencer a Sí, xente sí, de sí. vir e tal. Sí. Quen queira que veña, quen non queira que non veña. Agora ben, o que teño claro é redes sociales, comunicación, o que ti queiras, pero dun tempo a esta parte teño claro de que canto máis comunicados estamos, máis difícil é chegarlle Chegar á á xente. xente, Por eso sí, hai sí. algo que se levou toda a vida, que é un método infalible, que é o boca a boca. Eso funciona que non te lo podes imaginar. Entón, por favor, e ahora isto vai moi en serio, eu creo que un libro como este, que é a mítica Apolo, non é un cartel dos Rolling Stones, non é a última, la nueva del Harry Potter, non é tal. Entón, necesitamos que un pouco nos traslademos uns aos outros de, ei, que hai este libro que é moi necesario, que trata de isto, o sea, que isto é necesario, isto ten que estar en todas as bibliotecas, en todos lados, de verdade, que é condensar o noso drama que está tan marxinado. Entón, eu só digo iso. E xa está. Un aplauso. Muy bien. Bueno, e agora si, MJ vai nos deleitar co que mellor sabe facer. Que para iso tamén lle pedín, por favor, que viñera bueno, case que che vou deixar o escenario aquí sola. Sí. Así Porque eu faz- quero disfrutar. Pero podes bailar, Iria. No. Eso agora xa é terreno teu. Laura, non queres bailar, ti? En teoría, dáseme mellor cantar. Calqueira cousa tal, pois xa... O pena que queda grabado, pero... É broma. Vale, vou cantar uns... 3 temiñas que... Bueno, a mí... Eu creo que máis ou menos... Todo está relacionado e nada está relacionado ao mesmo tempo, pero este en concreto, que se chama Cassandra, pois está bastante relacionado. Non vos vou contar o mito de Cassandra, porque senón non salimos daqui. Precisamente, se queredes saber máis sobre Cassandra, acudide á filoloxía clásica. Sí, aí está todo encerrado. Basicamente, para que entendades esta canción, eu fixen un paralelismo entre o mito de Cassandra e como me sentía eu nese momento. E saiu esta canción. Hoxe quero cantar baixo un ceu distinto, onde respire ben, onde me sinta ben. E non penso calar, guíame o meu instinto,
respirar neste ambiente envelenado. Abre esa fiestra que quero ver o mar, e quero respirar, e quero respirar un aire limpo que renove o meu ser. Todos os meus pasos sinalan co dedo, sen nada que perder, tampouco nada tempo. Faga o que faga, todo se cuestiona, e eu sigo a camiñar, pois xa vengo de volta. Basta de mentir, basta de mentir, basta de mentir, que non vos queda ben. Este tema que ven agora chámase Prenderlle lume á vila, que, bueno, non é que incentive a violencia, porque é unha metáfora. Hai xente ás veces que non pilla as metáforas, estáse perdendo o sentido das metáforas e da retranca. Non estou incentivando a xente a que vai aprendendo lume por aí, pero basicamente porque escollín esta, porque moitas obras aquí fixeron o paralelismo precisamente para facer reivindicación, para adaptalo ao seu tempo. Esta canción tamén ten unha misión reivindicativa. O lume non ven mal cando vimos de falar de Casandra e ao final acabar dentro Troia. Dá igual o que Casandra diga, que acabará Troia arder. É demasiado silencio, mentes reina a cobardía, e moito estamos tardando en prenderlle lume á vila, e moito estamos tardando en prenderlle lume á vila. Ando saltando e loitando, trato de gañar a miña vida, pero non é suficiente, quedo sen enerxía, pero non é suficiente, quedo sen enerxía. É demasiado silencio, mentes reina a cobardía, e moito estamos tardando en prenderlle lume á vila, e moito estamos tardando en prenderlle lume á vila.
para rematar, teño aquí unha canción que se chama Quen a ferro mata. Se ben non fun ao mito, fun á Biblia. Pero aí tamén hai onde coller. O que estaba eu pensando, era gracioso porque xusto cando saiu o disco estaba a película de Quen a hierro mata, pues, no, era moi similar o título. Entón, claro, que a xente dicindo, inspiraxeste en, e dixen eu, que foi antes, o ovo ou a galiña? E isto naceu de que fixéramos unha curta na facultade hai moito tempo, como había aí un asasinato, chamámoslle Mateo non sei que, bueno, non recordo, era Mateo 16 non sei que, ou algo así, que era ese momento no que di quen a ferro morre, a ferro ha de morrer. Bueno, non é exactamente quen a hierro mata, a hierro muere. Isto é como unha reconstrucción. O caso é que, precisamente, non, cando se toma algo como referencia e igual non se interpreta 100% ben, é algo que igual diste, o mito de Cassandra, eu que sei, o que che pasa con algo. Eu precisamente vía como sempre, non, se falaba deso como ojo por ojo, diente por diente. E nunca esta frase quixo dicir iso. Esa frase realmente o que di é quen a ferro mata, ten cuidado, porque quen a ferro mata, a ferro ha de morrer. É dicir, cuidado, porque non é tanto un tú me das eu te doi, non. Entón esta canción fala diso, fala de cando nos vimos moi arriba, e igual facemos certas cousas que non están de todo ben co próximo, e igual estamos xogando con lume, porque quen sementa ventos recolle tempestades. Entón é desto un pouco o que fala a canción, e ao final, na parte final, ten aí a moraleja. Eu sou moi de moralejas. Cada unha sorpresa. Quen che dixo a ti que non podes rematar de outra maneira? Coida ben cada paso que deas. Pisar cabezas. Quen a ferro mata, a ferro morre. A ferro morre. A pesar de ti, xirando vivo al xeito a terra. Pois nin eu nin ti somos tan imprescindibles como pensas. Xa é hora de despertar da cegueira. Sementas, vento e tempestades, colleitas. Quen a ferro mata, a ferro morre. A ferro morre. A ferro morre.
Bástame